Moitísimas grazas, Toni, por esta rapidísima un exercicio de elaboración magistral de síntese dunha lei como esta, que sabemos que é moi complexo de sistematizar así desta forma tan apresurada, pero que, desde logo, o que sí queda claro é que é un convite á nosa curiosidade e a entrar nela para realmente afondar no contido deste marco legislativo. Ben, agora, seguindo con esta celeridade con todo, imos ter este coloquio de peche, incorporando, por suposto, a Toni Murphy, pero tamén escoitando, en primeiro lugar, imos de deixar un tempiño a Ania González, que é abogada e, ademais, experta en Dereito da Cultura, algo que tamén no seu momento, como traballadora da cultura e dentro do campo da literatura, da creación literaria, agradecí moitísimo que houvese persoas así que fosen capaces de defender os nosos dereitos como escritores e como escritoras, porque pouco menos que parecía que somos persoas que nos dá por aí de vez en cando apañar unha musa, escribir algo, pero logo que iso non ten máis recoñecemento e que non hai un cuidado e unha protección da propiedade intelectual. Por lo tanto, ela ten tamén moita coñecemento tamén dende unha perspectiva moi concreta do ámbito das leis de dereitos culturais, porque participou nun proxecto de lei que neste caso non chegou a termo con éxito, como é o caso da Canaria, pero sí coñece todo ese proceso de elaboración que, ademais, o que neste momento a nós tamén nos interesa moito coñecer de como ten que ser ese proceso para intentar que chegue a bon termo. Ela participou no caso da Lei de Dereitos Culturais de Andalucía e un pouco queremos que tamén, aínda que dunha forma xa sabemos que é hiperbreve, disculpa, que nos contextualices ese coñecemento e esa experiencia. Perfecto. Bueno, moitas gracias, Mercedes, gracias, Toni, e gracias ao Consello e Alberto e as organizadoras desta xornada. É tremendamente difícil a labor que teño nestes 5 minutos, en parte pola autoexixencia, en parte pola responsabilidade, porque quería comenzar por un lugar que nomeaba Jazmín na súa primeira intervención, que é o da subalternidade. Temos que lembrar que, lamentablemente, a cultura, a política cultural, as axentes culturais e as mulleres que nos adicamos á cultura estamos nunha posición de subalternidade neste territorio, en Galicia. A cultura está nunha posición de subalternidade respecto da política económica e social e de outro tipo, digamos, administrativa, da política en xeral, porque é unha ferramenta de propaganda neste territorio moi forte. É un instrumento propagandístico ao servizo da productividade e da rendabilidade económica. Entón, estamos nun marco dunha moi concreta política cultural activa e decidida, e agora darei algúns exemplos e reconduzo a resposta da túa pregunta, que é o meu obxectivo, non? Pero este lugar de subalternidade é grave. E non quería deixar de mencionar aquí a teórica da subalternidade, a Gayatri Spivak, que tanto nos ensinou cando se pregunta: poden falar as subalternas? E máis, terminamos preguntándonos: poden vivir as subalternas? Podemos vivir as axentes culturais? Pode vivir a cultura? Poden vivir os dereitos culturais no noso contexto? Caben na nosa vida? Ou cabe a nosa vida nelas, non? Esta é a pregunta fundamental a que nos afrontamos e por iso digo que temos unha responsabilidade moi grande, todas nós. En que sentido? No sentido de entender, en primeiro lugar, o que nos acaba de explicar Toni. Gracias. Porque o discurso das mulleres e das axentes culturais aquí en Galicia, que levamos 10 anos falando desta necesidade, ha sido sistemáticamente silenciado. Entón, gracias a que Diego, Jazmín e Toni, curiosamente, Aragón, Madrid neste caso, pero outras periferias e Canarias, están nos dando voz aquí ás axentes que non son eu, que somos nós, non? É moi importante. O primeiro que temos que responsabilizarnos é de entender de cal é o obxecto da norma que queremos construir en Galicia, se é que necesitamos e se é que queremos unha norma, non? Non vou repetir, que é todo o que quería explicar nese sentido, non? Neste sentido, estamos falando todo o tempo de que a cultura non transforma a sociedade,
Quizáis a arte non transforma a sociedade, dicía Toni, o dereito non transforma a sociedade. Bueno, é que xa o dicía Walter Benjamin respecto da obra artística. Nunca vai haber unha transformación da sociedade se non hai unha transformación dos medios polos que producimos a arte, os medios nos que producimos o dereito e os medios nos que producimos a política. Polo tanto, o espello da lei canaria, que me parece unha iniciativa exitosa, non polo resultado, senón polo criterio a hora de determinar o obxecto da norma. E o obxecto da norma non ten por que ser os dereitos culturais que xa están ratificados internacionalmente dende o 2007 na Declaración de Friburgo, que falaba Jazmín e que agora estáse a actualizar. Quizáis non teña que ser o dereito á cultura que xa está obxectivado como principio rector na nosa norma constitucional e no artigo 46 respecto do seu carácter prestacional de acceso e de subvención e fomento, no artigo 44 respecto da liberdade de creación, dereito fundamental, o artigo 20, dereito á creación e á produción, e o dereito 9 da Constitución da participación nos asuntos públicos. Entón, debemos atinar moi ben que é o que necesitamos nese sistema administrativo legislativo para dotarnos dunhas ferramentas úteis nese sentido. Ben, é moi importante saber que en Galicia hai un ano, no 2022, no decreto 119-2022 de 23 de xuño, estructurouse de forma novedosa a estructura do que é a Consellería de Cultura, Educación, Universidade, sempre leva a cultura, sempre, está en conexión, pero é fundamental o carácter transversal que defende as declaracións internacionais, a ONU, a Unión Europea, toda a normativa da cultura como un elemento integral e transversal. Entón, xa hai unha norma que ten menos de 2 anos que está dirixida a reestructuración da administración da que depende a produción da política cultural para facela total e absolutamente xerárquica, total e absolutamente dependente da Dirección Xeral de Cultura. Todo, é dicir, a Dirección Xeral de Cultura en Galicia ten que decidir a orde na que se expón a colección de arte contemporánea do Centro Galego de Arte Contemporánea. É unha remisión normativa directa, unha competencia directa. Esta norma establece a creación dunha rede sectorializada de equipamentos culturais. A rede de museos nada ten que ver coa rede de bibliotecas. A rede de bibliotecas nada ten que ver coa rede de arquivos. A rede de arquivos nada ten que ver, non sei se hai outras redes. Vale? Porque rede, por exemplo, de centros municipais ou centros sociais ou de proximidade non hai. Porque non son, administrativamente hablando e xurídicamente hablando, espazos de cultura no noso territorio. Non teñen esa carta de natureza. Vale. Esa mesma lei, no 21, aprobase en Canarias. Efectivamente, hai un decreto 7-2021 de 18 de febreiro que é o reglamento orgánico da Consejería de Educación correspondente en Canarias. Ben, non coñezo especificamente a súa organización, dilucido que é outra por como se chegou a aprobar esta Lei Canaria da Cultura, que queiro que sirva un pouco de espello para ver o que temos nos aquí, vale? Unha cousa fundamental desta iniciativa legislativa, e remato en 2 minutiños respostando ao que me dicías, unha cousa fundamental é que esta Lei Canaria de Sistema Público de Cultura permite, fixades vos ben, que entes privados e de titularidade privada, non empresas, o Liceo Mutante de Pontevedra, unha asociación sen ánimo de lucro que ten un local social non que leva 10 anos organizando concertos, actividades, festivais de edición, poida integrarse por vontade propia, cumplindo uns requisitos, evidentemente, no sistema público de cultura. Que traduce isto? A demanda das comuns, a demanda do procomún, a demanda das axentes culturais, que vemos dicindo que a institucionalidade cultural non é a Consellería de Cultura, non é o Consello de Cultura, non é o CEGAC, é o Liceo Mutante, é Alga, é a Casa Bella de Danza Contemporánea, tamén. É dicir, por suposto, o anterior o é, pero entón, as institucións do común tamén son parte do sistema público de cultura. Porque, por favor, eu pido que quen teña a responsabilidade compartida de legislar, de regular ou de aconsellar ou de analizar
deixemos de dicir sector cultural e pasemos a falar, como antes Diego tamén pedía, de comunidade cultural, que inclúe ao sector cultural, a cidadanía cultural, a todas, que, fin e a cabo, son os suxeitos. Con isto vou. Unha boa norma en cultura, sexa que xa existe ou a que veña, debe saber perfectamente cal é o seu exeto, cal é o seu suxeito, que non é o sector e o ámbito profesional, que é a comunidade e a cidadanía, vale? Nese sentido, na experiencia de Andalucía, Andalucía ten unha norma específica para a iniciativa legislativa. Que ocorre? Hai lugares como, entendo que en Canarias, pois, ou outros territorios como Navarra no seu momento, que a iniciativa xorde pois, dun grupo parlamentario que ten capacidade de goberno e poder, e que logo logra constituir un consenso político, fundamentalmente porque está a falar de cuestións organizativas, administrativas, de eficiencia da administración pública, de eficacia, ás que todos están obligados a someterse. Polo tanto, é moi difícil rexeitar única e exclusivamente por motivos ideolóxicos un proxecto legislativo que desenvolve a propia obriga competencial que ten a administración, que percute na súa propia natureza e disposición. Bueno, non me quería estender demasiado. No caso de Andalucía, hai unha lei de iniciativa legislativa popular, que é cando non temos a maioría ou o poder, pois ímonos a como a Constitución garantiza a participación na iniciativa legislativa. Mediante a iniciativa legislativa popular. Todas nós podemos propoñer un proxecto legislativo. Ben, en Andalucía ten a peculiaridade de que permite facelo a 11 concellos que se poñan de acordo. Os concellos teñen iniciativa legislativa, en Galicia non. Pero en Galicia temos unha das normativas máis flexibles respecto da iniciativa legislativa popular, porque só se exixen 10.000 firmas de xente de a pé, cun proxecto, un equipo promotor, uns requisitos. Entón, unha vía, en resposta ao que me comentas, a iniciativa legislativa popular. Se abrimos a vía da iniciativa legislativa popular, non olvidando que necesitamos ese total riguroso e altísimo grado de responsabilidade respecto á definición do obxecto ou suxecto da normativa, ten que abrirse un consenso técnico primeiro. Técnico no sentido de que hai que facer ese estudio e análise que ten que ver inevitablemente, ten que vir, eu considero, da academia, é dicir, as catedráticas e catedráticos de Dereito administrativo, dereito público, deben de estar implicadas e implicados neste proxecto de análisis da normativa existente para determinar se existe cabida para unha lei máis, que lugar debe ocupar, porque temos ese problema de sectorialización, non? A lei dos museos, a lei do cine, a lei que temos xa en Galicia. Temos colgando a lei de artes escénicas que nunca saiu adiante. O proxecto deste ano 23 do goberno actual de Galicia era crear unha lei da cultura digital e unha lei de accesibilidade de cultura inclusiva. Isto solucionase nun artigo nas normativas que xa hai. Se non está solucionado xa. Pero son as dúas grandes propostas. Entón, estamos a falar de batallas de propaganda política, desatendendo o obxecto e a vía, non? Se facemos unha iniciativa popular legislativa ou se é parlamentaria que lidera o BNG neste caso porque é quen propón esta cuestión, debe dotarse dun consenso técnico importantísimo, dun consenso social, parlamentario, o máis amplo posible, e de un consenso social, o que dicías Mercedes, de socializar o proxecto. En Andalucía, por exemplo, esta iniciativa dos concellos acadouse un consenso importante porque era bastante un arco de partidos políticos plural. O problema para min fundamental, a parte das vontades políticas que ao final deron o traste co proxecto, é que era o traslado das demandas do sector profesional. A min chegoume o encargo de coordinar un pouco a redacción cando xa estaba revisada por as catedráticas e os catedráticos de Dereito, cando xa pasara por moitas voltas, entón xa non podes comenzar de novo, non? Pero o que houbo que pasar a goma, como dicía, houbo que pasar a goma para dicir isto é materia dun convenio colectivo dos xestores e das xestoras culturais. Isto é materia do regulamento da rede futura de equipamentos culturais. Isto é materia das reformas do estatuto laboral e non podemos solicitar outra vez a intervención no IBE ou nos impostos ou na nosa actividade económica porque non temos competencia.
Non estamos a respetar no propio texto normativo un principio fundamental que é, e remato, a autonomía dos municipios. Un valor fundamental do proxecto legislativo canario é que imbrinca a cooperación de todos os niveles territoriais, pero non olvidemos que o municipio ten unha natureza especial que debido á proximidade que resaltaba Diego e que lle permite incidir moitísimo máis nas políticas de proximidade é que ten garantizada constitucionalmente a autonomía a un nivel distinto do municipio, da provincia, do municipio e os demais niveis. Entón, non se pode facer nada se non temos os consensos dos municipios. Nada. Entón, os primeiros obxeccións a este proxecto legislativo é a falta de calidade do texto, do contido, do obxecto, a falta de pertinencia por duplicidade, de creación de órganos que xa se suprimiron uns cantos, pero hai tamén é o mesmo que crear centros de arte contemporánea e museos. Un museo aquí, un museo ali, pois agora un órgano aquí, outro novo comité, reformemos os que xa temos. Dicían os compañeiros de Alga que é un colectivo independente que estivo 10 anos en Valadares, na periferia da cidade de Vigo, e que foi o centro de innovación tecnolóxico-cultural de Galicia nestas décadas, dicía, temos un problema en Galicia, é que sempre estamos de estrea, e non podemos estar sempre de estrea. En ese sentido, o propio Consello da Cultura Galega, a Comisión de Canarias representa, e o propio Consello, o órgano que se recolle, representa a pluralidade da sociedade, a pluralidade da comunidade cultural, con intervención de axentes privados, sociais, institucionais, máis ou menos representativos. O noso actual Consello da Cultura Galega non é representativo da comunidade cultural, é representativo dos poderes culturais. E moi tradicionais. E fai unha labor ímproba, fai unha labor necesaria, fai unha labor loable, pero non é transversal nin representativo. Non temos ningún órgano transversal nin representativo. A Axencia de Industrias Culturais, que sería o equiparable ao Instituto Canario, e remato de verdade, ao Instituto Canario de Desarrollo, que está dirixido á consecución do fortalecemento e da autonomía da comunidade cultural a través, pero polo menos é programático, o PON. No, foi un invento mío, unha pero o PON, pois moi, o sea, nós temos a Axencia Galega de Industrias Culturais que só atende exclusivamente ao audiovisual, ao escénico, á música e á filla menor da danza. Non pode ser que a Axencia Galega de Industrias Culturais, a solicitude da comunidade, neste caso da danza, dun plan integral de danza para Galicia, poño o exemplo, porque participei como representante da Plataforma de Artes do Movemento, non pode ser que ante a solicitude de reestructurar ou de crear unha política pública para un ámbito, neste caso sectorial, da danza contemporánea, diga que non se poden reformar os estatutos de Agadic porque se acaban de reformar, que non se pode dotar dun orzamento máis ampliado ao Centro Coreográfico de Galicia porque non se pode facer, etc. E que a mesma solicitude do lobby do clúster audiovisual si se poida transformar o estatuto de Agadic, si se poida crear un novo organismo, neste caso unha Film Commission, si se poda dotar dunha execución presupuestaria e dunha reserva e de medios e recursos humanos. Entón, evidentemente, como dicía Toni, as políticas culturais son as persoas que levan a cabo esas políticas, pero non podemos irnos ao extremo no que creo que estamos neste territorio, nese binomio ou nesa responsabilidade, obviar todo o aparato institucional, obviar todas as ferramentas xurídicas que temos, os nosos dereitos, comenzando tamén polos dereitos de propiedade intelectual, pero que van moito máis alá, os nosos dereitos culturais, totalmente no cuarto oscuro. Vivimos felices no cuarto oscuro. É moito máis divertido que a monogamia, é moito máis divertido que a heterosexualidade. Pero non é, digamos, o que non é para todos os públicos. E necesitamos sair do cuarto oscuro en cultura en Galicia, pero pola porta da administración, pola porta da norma, pola porta da regularización, pola porta da inspección, pola porta da evaluación e pola porta do interese xeral. E con isto quero rematar para dicir, non utilicemos a oportunidade
dunha norma ou, digamos, do crecemento ou da moda ou da tendencia dos dereitos culturais, que son un elemento fundamental que constitúe xunto co pobo, co territorio e co poder o que é o cuarto, digamos, estamento que constitúe o Estado, e que ese estamento que na teoría do dereito ven reivindicado nas, digamos, nas teorías máis recentes, é o que nos permitirá convertir a democratización cultural, que foi un fracaso, na democracia cultural, que é o que queremos. E para iso necesitamos un cambio político. Gracias. Gracias a ti, Ania, por este escasísimo tempo do que Quería aproveitar a oportunidade. Pero moi ben aproveitado, con moitísimas notas que desde logo eu xa tomei, e agora eu tamén me gustaría nos escoitar outra vez a Toni, sobre todo con esa pregunta, non, un pouco que a nos é no que neste momento nos circunda na cabeza, non, como podemos facer, a que temos que estar moi atentas para intentar que realmente sexamos capaces de conseguir ser esa voz alternativa e ofrecer un aparato legislativo que non sexa simplemente un papel que nace mollado, sino que realmente dé a resposta a un proceso de transformación social desde a vontade de transformación social das persoas que estean antes de chegar a ese documento final, non? Me da un poco de pudor, visto que he colonizado más tiempo de volver a intervenir. O sea, que, Ania, si tú quieres decir algo más, si te has quedado corta, yo creo que la gente tiene más interés en que hables tú que hable yo. Gracias, Toni. No, só repasar a listiña que traía de resposta, que necesitamos un cambio político, un cambio de política orientada ao interés xeral. Temos un servicio que depende, ahora falo administrativamente, na Xunta de Galicia, nesta organización xerárquica e unívoca, pero dependendo da Dirección Xeral de Cultura, temos un servicio de coordinación cultural que ten a competencia de coordinar os ámbitos territoriais. Quizá lle debemos exixir, ou lle debemos preguntar, ou lle debemos convidar, invitar a participar. Necesitamos un consenso do Grupo Parlamentario Progresista en principio, o consenso social que xa tiñamos, o técnico, e logo a ferramenta da iniciativa legislativa popular, unha labor de educación do sector cultural para convertilo na comunidade cultural, para ampliar o mercado, que non sea só un mercado de servizos, non? Que é o que, claro, que pasa? A administración cultural non ten ferramentas, non ten recursos, non ten orzamento, externaliza o servicio, o que sería o servicio público. Entón, dá traballo ao sector cultural. Entón, evidentemente isto, para movelo hai que ter moito cuidado, porque vai supoñer, como dicía Diego, unhas reivindicacións do sector, pero, bueno, mantengamos con equilibrio esa redistribución, non? A garantía do individual e do colectivo. Non nos podemos olvidar que o dereito á cultura é das persoas e dos colectivos. É fundamental, que me esquecín, un rescate dos medios administrativos e dos medios de comunicación, porque os medios de comunicación en Galicia tamén están secuestrados por esta organización xerárquica e autocrática que temos aquí. Entón, de verdade non é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión de análise dos medios. Entón, hai que rescatar eses medios, e para eso podemos reorientar. Sí, ideológico. Bueno, sí, claro, pero non solo. Hai que reorientar a cuestión da xestión cultural. Entón, a xestión cultural, e creo que este é o foro perfecto para dicilo, debera ser unha ferramenta de fomento, protección e desenvolvemento da obxectividade da administración. O sea, tería que contribuir a dotar de profesionalidade e de rigor técnico o que é a xestión e desplazar o obxectivo programático e productivo. Non máis programas, non tantos programas de cultura e máis políticas de cultura, non? Nese sentido. Quería, por último, só resaltar que o propio Comité da ONU, que é o que é encargado de desenvolver e interpretar este Pacto Internacional dos Dereitos Económicos, Cultura e tal, na Observación Xeral 21, é resposta á pregunta que facías ti ao principio tamén do mercado e da mercantilización, e di que os poderes públicos teñen a obriga de evitar que signos, símbolos e formas de expresións diversas das diferentes culturas sexan descontextualizadas con fins mercantís de explotación
por medios de masas. É moi concreto o que di. Non di non a explotación, non di non a mercantilización, senón a descontextualización mercantilista a través de medios de masas. Menos son do camiño, máis liceo mutante. Ollo co que estamos facendo cos festivais de cultura, ollo co que estamos facendo cos grandes programas. E non falo máis. Toni, gracias Facía falta máis tempo. Toni, tes? Que yo miro por este Preguntas. ojo y veo si me está diciendo algo que ya me hizo así 3 veces. No, Oye, xa. me fui mucho en el evento. No, que va, ¿Por que va. cuánto me fui? Por curiosidad. Hostia, Tony. No, pero era necesario. Vale, venga. Entonces flashes. É problema do reloxo de Alberto, nada máis. Flashes a la pregunta. O sea, la pregunta de entrada, prudencia. Muchísima prudencia. O sea, la táctica, prefiero yo, porque la táctica parlamentaria o de cualquier otro tipo depende del contexto. Y yo sobre el aquí y ahora gallego, pues sé lo justo o casi nada. Se ha dicho esto, yo puedo compartir algo de mi particular experiencia profesional y política o política cultural, si prefieren. La primera, las iniciativas legislativas de una minoría parlamentaria deben ser consecuentes, congruentes con su estrategia de oposición. Por ejemplo, se pueden promover leyes e iniciativas para sacarle los colores a la mayoría parlamentaria más allá de su futuro. Es una opción. O se puede plantear leyes con la intención de liderar desde la oposición la co-creación de políticas públicas. Hay que decidir dónde está situado y eso se decide en cada momento, cada estrategia, cero intervención por mi parte. En el primer caso, la minoría se basta sola. En el segundo caso, como es obvio, la minoría tiene que ampliar sus apoyos parlamentarios. Y aquí, con la mayoría que apoya al gobierno. Tercero, entre visiones políticas sobre la vida buena y que promueven proyectos de país, en cierto modo, antagónicos, los márgenes para el acuerdo son muy restringidos. Pero el realismo político creativo, que no tiene nada que ver con el fútil realismo resignado, obliga en cada momento a identificar los límites y las posibilidades de los espacios de consenso. En ocasiones no hay nada que hacer. Entonces, darse cabezazo contra la pared, lo único que consigue es romperte la cabeza. Pero en otras ocasiones, la inteligencia, la habilidad y la tenacidad son virtudes políticas inestimables, sobre todo en condiciones adversas. Y yo creo que abrimos un ciclo de condiciones adversas. Me hizo pensar mucho la presentación del director de la casa, en la que situó el rescate de la casa en los años 50 en plena pesadilla franquista. En los años 50 aquí se fusilaba un día sí, otro también. Y se establecieron conexiones improbables entre el galleguismo en la clandestinidad y miembros del régimen franquista. Capacidad de generar procedimientos de ese tipo obliga a tener las luces largas y una visión muy minuciosa del lugar en el que está y saber descubrir las franjas. La ley del sistema público cultural, que es rápido, que no significa que ahora toca hacer leyes del sistema público. Cada uno decide, cada momento, qué ley le cuadra. Tiro de los derechos culturales, nada, voy a intentar organizar el sector. Recurro a otro tipo de normativa, cada uno decide. Pero después otra cosa, que es típico. Los de la cultura queremos hablar de todo, siempre y en todo momento. Y entonces te salen las leyes ómnibus estas, que reúnen 1000 cosas, todo el mundo se queda a gusto y no sirven absolutamente para nada. Aquí la cosa es que en cultura, como en otros ámbitos de regulación de la vida económica, social y política, como el transporte discrecional por carretera, la pesca o la vivienda, se necesitan para regularlo, a veces, una multitud de elementos normativos. Bien, pueden ser leyes, decretos, ordenanzas u otras cosas. Entonces, pretender, oye, ya que estamos, vamos a hacerlo todo, pues nada, te salen cosas que son auténticos Frankenstein, para usar un lenguaje tontorrón que me tengo prohibido volver a utilizarlo. Segundo, cargamos con administraciones y marcos legales que fueron concebidos por otra época y los resultados demuestran que ya hay fatiga administrativa, que hay desgaste programático, que ya no son, que ya se ha pasado la fecha de vencimiento como solución en términos de impacto. Esta idea es compatible con gentes de otras persuasiones ideológicas y tal, a priori.
Claro, a priori y teóricamente, no en la realidad. ¿Cuál es la realidad? La realidad es un proceso de intoxicación y de polarizaciones políticas que obligan, que dificultan, que aquejan a la salud de la democracia. Para los que entendemos un proyecto en términos de igualdad, libertad, tolerancia, inclusión y sostenibilidad, la democracia es una condición y la energía es fundamental para cualquier cosa que hagamos. Y a pesar de los exabruptos, recomponer y restañar la mala salud democrática en términos de polarización es un riesgo, porque podría ser la posibilidad de llevar el Estatuto de Autonomía al ámbito de la esfera cultural una oportunidad. No lo sé. Y si hay que hacerlo con discreción, cuidado y una diplomacia ligera. Dicho lo cual, a pesar de que los partidos se lo hacen estupendo, que consigamos que estamos en una situación de nirvana, en donde todos no son lo que son, sino aparentan ser otra cosa, terminaría diciendo que hay que generar la necesidad de cambio. En la sociedad, por lo menos en Canarias, no lo sé, en Galicia, no hay ninguna demanda de una ley cultural, ni una ley de sistema, ni una ley de derecho. De hecho, antes decían, hay una escasa percepción del valor social de la cultura. Yo creo que la cultura se la ha ganado pulso. Pero bueno, otra cosa. Decía que las leyes no cambian nada en sí mismo e incluso una iniciativa legislativa puede no cambiar. Se puede legislar para no cambiar nada. Se saca una ley, se consiguen 4 titulares en los periódicos y hasta luego. No hay transformación cultural ni de ningún otro tipo sin la organización de la comunidad política. Tras una iniciativa acertada de un legislador o una legisladora progresista, una vez pasado la coyuntura de la ley, o existe una corriente de opinión suficientemente movilizada, una ciudadanía, un sector de ciudadanos suficientemente activo, o la ley decae. Por lo tanto, eso es lo que se me ocurre compartir con ustedes sobre esto. Non temos máis tempo, non? Bueno, pois entón o que sí que temos é que agradecervos este tempo de conversa e de compartir coñecemento e experiencia alrededor deste tema que nos preocupa e ademais ocupa, e eu aseguro-vos que levo aquí un montón de notas comigo para, por suposto, ter en conta tamén no noso traballo. E, efectivamente, Ania, decías que facía falta un cambio de goberno. O cambio de goberno, de momento, non foi posible este 18 de febreiro, pero o cambio de ciclo político sí que está en marcha. E nós, desde logo, sí que seguiremos traballando con total entrega e convicción para facer desta lei, que se chame como se chame, Dereitos Culturais, o sistema público, xa iremos vendo, sí que vai ser, desde logo, un proxecto propositivo, en positivo, e un proxecto de país. E niso será no que dediquemos boa parte dos nosos esforzos, tempo e forzas. E acudiremos a todos e a todas vos sempre que necesitemos para este labor de asesoramento e de acompañamento que é fundamental. Así que, pola miña parte, grazas por estar aquí e por compartir este tempo e este saber. E eu non sei se agora, Alberto, lle corresponde clausurar oficialmente esta xornada, non? Este maratón.